Ola, son Joseba Delgado Parada e recentemente defendín a miña tese doutoral na Facultade de Educación e Traballo Social. Nesta investigación, que foi dirixida polas profesoras Pino Díaz e Carmen Ricoi, enmarcada no programa en Ciencias da Educación e do Comportamento, analizamos como a creatividade e as tecnoloxías poden contribuir aos contextos educativos e socioeducativos que xeran vulnerabilidade. Por exemplo, se che digo que penses nunha situación estresante académica, seguramente che veña á mente un exame. Neste sentido, os entornos de realidade virtual poden xerar contextos creativos que nos axuden a afrontar estas situacións. Noutros contextos, por exemplo, no ámbito socioeducativo, a vulnerabilidade pode xerarse en situacións de contextos migratorios. Neste sentido, outros dos estudos que levamos a cabo destínase a deseñar ferramentas apoiadas na metodoloxía Design Thinking para abordar os problemas de mulleres migrantes vulnerables. Anímovos a consultar estes recursos no repositorio Thinclusion.